o deporte galego fala galego. Bueno, cando era pequeno sempre falei galego, na miña casa sempre se falou galego. Cando facía outros deportes, por exemplo, o piragüismo, pois sempre se falou galego porque era xente dali da aldea e relacionábamos todos en galego. E, bueno, cada vez vai se perdendo máis. Agora podo comprobalo no vestuario que, bueno, hai moita xente da fora, pero podo falar pouco galego porque somos dos compañeiros máis algúns do corpo técnico. Pouco galego podo falar e, bueno, eu creo que se debería promocionar máis entrevistas e en ruedas de prensa a poder falar galego porque, bueno, é algo noso que temos aí que hai que cuidar porque, bueno, pouco a pouco está se perdendo.